Non ve, paramos 10-15 minutinhos, vemos o vídeo e a partir de aí facer esas preguntas, reflexións. Aproveitamos, profundizamos máis. Bueno, sí, primeiro explicar un poquinho que é a ODS de Colla, é un punto de información sobre os dereitos das persoas. Ali está Diego, que é o asistente social, que neste caso é a persoa que temos visto o próximo martes, o que queren dirigir un policía e que estes anos de carta de 30 tantos mil euros para vivir él, así basicamente. É un tema que a nós personalmente nos indigna bastante, ¿no? Porque a ODS nace como un punto de información. Xa son cuantos aninos, leva 6 anos que estive ali, hoxe está a ODS. E ali tamén está Esther, está Raúl, que leva un poquinho que a parte xurídica, que eles son abogados, porque os mundos servicios sociales non é só sentirse excluídas, senón que ten uns dereitos a administración non o coñece. Entonces, ese grupiño de xente que nace aí, pois empezas a facer unhas dinámicas de a xente que vamos ali os lunes, de 5 a 7, que nos atende Diego, con toda a súa paciencia, que ten unha paciencia bendito, empezamos a ver que somos moitas as que nos está a padecer sempre o mesmo. Que temos un maltrato da administración, non podemos vivir con un botiño de dignidade, temos problemas para pagar luz, auga, para comer, para que o noso fillo non pase fame. Entonces, Diego e Esther, desde aí, son os que nos apoyan a xente que vamos aos servicios sociales e nos dicen, no, mira, que esto que decides é mentira, non te dedica a esto, sabedes que nos servicios sociales, a administración, tanto a xunta como nos concellos, hai unhas axudas que se supón que para eso, para a xente en caso de necesidade que podamos ter de regular. Que unha das cosas que nos dice a administración é, non, tendes familia, tendes esas veciñas ou vecinos, pero que non se renda esa que temos. O cargo de ese, unha das cousas que tengo de diferencia é que basámonos moito no cariño, no de non nos estou solas, é algo que nos está pasando a todas, acompañamos, para o bo e para o malo. E despois de los lunes era tanta dinámica de decir, pues temos que facer algo, entonces empezamos a salir á rúa e intentar visibilizar pues eso que nos estaba pasando, a cada unha na súa casa. Es decir, estamos aquí todas juntas, pues vámonos a calle. Diego e demais se tiñan facendo estas dinámicas, máis lentas ou con outro carácter, de repente nunha temporada foi como vímonos na rúa todas as semanas, algo sempre tiñamos algo que facer, cando era por un cheque dos servicios sociais, unha súa emergencia, non nos delegaban. Acompañábamos unhas ás outras para ir aos propios servicios sociales, nos sentíamos machacados. Dejabas un lunes a xunta Diego e lle decían, no, mira, que desta axuda para alimentos me dicen que non me corresponde, ou hai 2 meses que a solicitei e non sei de nada. E desas dinámicas da ODS, foron así 2 ou 3 anos, das dinámicas moi... Era unha semana na calle, nas redes, unha semana na calle preparando un acto. Sempre nos, desde alguma maneira, desde a administración, sempre nos sinalaba como que os sodes son as tolas, son os frikis de Colla, son eses cantos tolos de Colla, porque unha das cosas que tiñan que se centralizaban que era en Colla. Claro que non pasa en Colla. Que pasa que en Colla é un barrio que sempre é un barrio que lotou moito de los anos 70. É un barrio obrero e a xente sempre se tuvo que buscar as esferas, porque a administración Colla éramos como un mundo aparte. Ainda a día de hoxe, os efectos sentimos así, de decir, que en Colla nos marxinan, somos os tolos. Hai 2 anos, foi que nos puxeron a escenario, pudo ser o barco, pudo ser un helicóptero, como se nos poñen 20 sillas estas aí pegadas ao plano, non sabe vida. Porque nos parecía que xa era o último, xa que nos podían facer, non? De decir, como nos estás dicindo hai 2 semanas de que a esta xente lle denegas axudas que se están pedindo para que non as tiren á rúa. Estamos falando de desahucios. As crianzas non teñen para comer.
eso de que te manden a unha parroquia, que te manden a banco de alimentos, a pedir alimentos está moi ben, pero eso non está pasando todos os días. Entonces, de aí, de noite para mañá, mirando o que pasaba, foi en plan, pois temos que facer algo, unha asamblea, isto foi unha noite, se organizou unha asamblea e dixemos, bueno, pois vamos a parar as obras. Porque estábamos máis que cansados, unha rúa de que as cousas era imposible, de que nos dixeran que non teñamos cartos, cuando al día de hoxe non son capaces de decir cuántos cartos tiraron esa rotonda para mover un barco. Que non nos daba igual. E un bel histórico, é un barco que ten a súa historia e que tampouco se respetou, pero a nosotros nos indignaba que se tiraran centos e centos de cartos cando familias pois se lle estaban denegando axuda para unhas gafas para a mañana, cando se estaban denegando axudas para pagar un alquiler, cando te mandaba que te mareaba. O hecho de ODS, porque foron os propios servicios sociales, asistenta, con un desahucio a punto de... era menos dun mes, que me dixo, vaite á parroquia, eu sen coñecer a Diego como presentar, me dixeron, ali está Diego e che vai axudar en todo. El se vai a dar a solución a todo. Así foi como conocemos a Diego, e como conocemos a mitad da xente que estamos a vez, que eran os propios servicios sociales, as asistentas, que no momento dado, pois era a única maneira que elas querían dar con nada, era mandarnos a xuntar Diego. Porque Diego era que nos iba a explicar como iba o movimento, o funcionamento dos servicios sociais, e aparte que como había abogados que nos podían botar a man da parte legal. Tratamos a levar por un par de veces os servicios sociales, o ayuntamiento, o xulgado por culpa das axudas de emergencia denegadas. E cando foi en noviembre, pois xa foi, o en diciembre do dos anos, foi o despropósito de que nos mandaran aí ese barco. Aí se nos acumularon as cousas que, a verdad que choramos, rimos, compartimos moito que ese algo do que sempre sacamos de valoración é que o que levamos compartido e o que temos hoxe en día vale-nos máis que porque eles pensan que ganaron a súa batalla. Non a ganaron, a batalla ganamos a nós como personas, porque hoxe en día por menos eles pensan que nos denigraban, non, a nós o que nos fixeron foi para botarnos máis. Sobre todo as personas que claro, eu veio coñen a etiqueta de que como é o asistente social, el catequista, claro, somos locos. Non somos os pobres que íbamos detrás. Eu que como nos tachaban aí en Vigo, non? De decir, o alcalde nos tachou así. Éramos sete flipados, pagados por partidos, pagados por sindicatos. A día de hoxe non votamos. Seguimos igual. Tiñamos a sorte de estar na rotonda esos días todos veciñas, que nunca... que por as cuestión da vida, porque cada unha temos vida propia, temos familias, temos nenos, temos persoas maiores que dependen de nós. Pois a xente non podía parar ali. Unha chegábamos con tortillas, outras con termos de café, outros traíamos fruta, outras traíamos ao mellor leite, a tarde dicían, non, que está, e pois traíamos uns bocadillos. Sempre había alguén, a xente do barrio, que nos apoiou muchísimo. Levamos un pequeno de paraxuste, a primeira vez que teñen a alguén que fue a xuxos, aí para nós foi un golpe, ¿no? De decir, para nós, para mí todas as veciñas, foi un golpe duro que a xente aí empezou a xente maior, porque tampouco moita non era xente que estuviera acostumbrada, nin moita de nós, que non estábamos acostumbradas, que nunca nos habíamos metido en algo así. A xente medio se asustou, pero por que desgracia, despois dun mes, que o de Diego, sí, eso que vamos a ver, sí, que eso que vai despois se conta no vídeo. Pero bueno, de todas maneiras, decir que quizás temos así, levamos as cousas con máis calma, porque a veces o corpo é máis inhumano, pero estamos con máis ganas e peleamos todo o día. Por moito que nos intentemos controlar, non é posible. Nos queremos en mal todo, que nos seguir borrando como fuera, salir na rúa, aunque non nos guste. E máis que nada porque ella podía contar, porque é unha vivencia de 2 anos acá, pero se vos parece, paramos aquí a situación, si tú mínimamente que valar, vemos o vídeo e logo se a seguires preguntando. Porque era conta do barrio de Coia, Baladre é super habitual. Baladre é unha coordinación de persoas e grupos que levamos 35 anos e que abordando temáticas de pobreza
precariedade da vida. Dende unha perspectiva de diagnóstico, análisis anticapitalista e antipatriarcal, é basicamente un espazo para o apoio mutuo, para buscar mecanismos de solidaridade e apoio mutuo ante realidades diferentes. Tampouco ten moito sentido que eu explañe aquí agora de o que baladre, o sea, por lo menos que ubiquedes que a ODS de Colla, neste caso, participa tamén en baladre, e por eso nós hemos asumido a loita de Colla como unha loita máis, e por eso agora que ven o momento este dos suizos, posimos pechar o domingo ás 11 a parroquia esta de Cristo da Victoria, e bueno, iremos xente de Euskal Herria, País Valenciano, Andalucía, simbólicamente, igualmente en outros sitios, para nós o que é unha especie de lema, de sentido da vida, non? Si tócanos a un, tócanos a todos, non? Donde de aí un pouco é o marco que estamos acompañando as compañeiras estes días, onte en Ferrol, onte en Ponferrada, bueno, alrededor destes días en máis sitios. Se parecemos, vemos o vídeo que foi esta loita última, e a partir de aí facedes preguntas máis específicas ou dúbidas. Vale? Que sí. Poderíamos comezar este relato falando en clave negativa sobre o noso barrio, que foi parido a raíz dunha política urbanística deshumanizada que sufriu a lacra da droga. Sí, non sei, a mí me parece moi interesante, non? Ver a forma como se organizache, desde que forma o fixeches cara a presión, non? De que non queréis o rei, como fixeches a través de asambleas, a través de jornadas para facer as movilizacións, para facer as comunicados, de que forma... Parece que falan varias preguntas. Sí. Es preguntivo. Es que en el vídeo es todo bien explicado. Sí, es pedagógico. Eso de chantarnos un día, decidir de chantarnos un día a las 7, a la mañana, a tal hora, tal. Eso na semana, cando nos damos cuenta de que vimos de que habían puesto unhas vallas, meteron unha máquina ali e empezaran a escarbar, pois decidimos, dándonos uns días, non sei se por 5 ou 6 días, decidimos facer unha asamblea. Estamos a toda a xente que máis ou menos se movía, non, que de alguma maneira sempre se preocupaban, sempre de outros movimentos, e no barrio fixamos unha asamblea para decidir que se facía. É dicir, está facendo isto é moi normal, porque hai xente que sabíamos. Non había unha semana que nos habíamos construído un concello reclamando de algunhas familias eso, que estaban sin recibir para alimentos e máis. Entón, isto foi un lunes, un martes para tarde, que se fixo unha asamblea a que acudiu moita xente, e nesa asamblea se decidiu que facemos que non facemos, porque mañana andándonos aí as que poidan a primeira hora. Claro, mientras temos nenos, temos eso, que levar nenos á escuela, que temos vida, non? E o día seguinte nos sentamos aí na rotonda e separamos. E
da policía, pero máis en o mellor, que claro, dicen, no, que son as abuelas, porque a veño dos bebés, estaban as carroceras, que salía a comisaría, podemos parar o tráfico. Hai xente que estaba bastante indignada, non? Sí, pero los sí no consiguieron nada, lo colocaron, ahí está. Sí se consiguió. Sí se conseguiron cosas. ¿Qué pasa? Que Vigo hay que reconocer que tenemos un alcalde que é moi populista. Os medios escritos que hai son os máis fuertes, por decirlo de unha maneira, que é o Faro e o Atlántico, que son os que máis sacan de Vigo, están pagados e subvencionados polo Concello. Non van a tirar en contra de quen lle dá de comer. O mesmo decimos no vídeo. Pero pouco a pouco pois si conseguiron que en algún momento haya unha máis que outra traballadora social. As traballadoras sociales non fan o papel que teña desde arriba a administración, ni os concelleiros, que era a xente que acuda aos servicios sociales era moi maltratada. En algúns casos non les está pasando, pero por lo menos conseguimos que a xente a traten con un pouco de dignidade. Somos personas, somos pobres, pero non somos tontos. Ni somos a última cousa que queda no mundo, ni aún así. Hai que tratar as personas como son personas. Conseguimos que, por lo menos, nós no barrio de Pollo, falo a título personal muchas veces, de decir, eu hai uns anos chegaba a asistenta social, a miña asistenta social me chegou a tratar moi mal. Porque a administración, desde arriba, tenía un modelo imposto. Hoxe en día podo decir que a asistenta social me trata igual, porque saben que se me dicen, no, pues non pode ser bonito, como por escrito que se eu teño dereito, eu sei onde teño que ir. Hai unha justicia que se supón que me ten que defender o dereito. A día de hoxe, a título personal, nós sentimos que non perdemos. Él ganou unha batalla, que iso máis. Pero as personas como dereito ganamos moito. Pois un día vamos aos servicios sociales e vamos para a calle, non vamos así, ni todas as personas. Yo no me refería a eso, me refería a la protesta de aquí contra el banco en la reforma. Que non conseguimos nada, sí. Bueno, ahí está, se colocó. Claro, se pasó el dinero y se colocó. Pero ese día a la noche eran más de 300 policías. Bueno, yo creo que sí que se consiguió que por lo menos se sacara a luz o tema, porque desde aquí, desde as reunións, a xente sempre pensaba que o barco era un desenlazo, non só xa económicamente, bueno, de moitos aspectos, ¿no? E si seguramente non tivera habido esa movilización pequena no barco de Polla, pues quedaría aí como dinosaurio que lo ves, o sea, ese tipo de cosas que teñen que se van facendo, que a xente protesta cara adentro, pero a mí me gustou ver na prensa que por lo menos había unha movilización en contra, que por lo menos que non te quiten ese derecho a poder protestar, a poder decir a mí non me gusta esto de todos que se está facendo en contra da vontade de muita xente. Sí, pero lo siguen haciendo. Sí, como farán moitas outras cosas, pero que a veces o que se consigue está por debaixo. O que se consigue, por exemplo, é fortalecer un barrio. Ainda que parezca que non, o que dicen é de sair reforzados en cuanto a que se suma, a xente se suma. A política de barrios que hai anos deran moitos froitos a nivel de barrio, o sea, había aquel asociacionismo, ¿no? En Bouzas, en casi todos os barrios de Vigo había unha asociación de veciños que se preocupaban e iso se desfixo de forma moi pensada. O sea, se botaron abaixo esas asociaciones porque tiñan un poder. Un barrio que se une e que a xente se coñece ten un poder frente á administración. Por eso todas esas políticas de barrios que non hai 2 anos, hai 20, 30 anos, tan en fe, se disolveron, había que ver un pouco. Pero eu sí que boto de menos a forza do barrio, ¿no? E o traballo de barrios, o traballo local, de que a xente local se mova e empece a tomar as decisións por si mesmas dunha vez e enfrentarse un pouco a esas institucións como xente libre que decide non. A mí me parece un exemplo pues, a seguir. Sei que o barrio de Goya ten históricamente, e está moi avalado de iso, pues, unha historia de barrio, ¿no? E que nunca perdeu. En outros barrios sí que se perdeu, en Bouzas, en moitos outros, incluso aquí, ¿no? Que había os barrios relacionados incluso coa parroquia, e, ¿no? Pero sempre se defendía, estaba xunta, sabemos nosotros. Ahora
estamos metidos a situación desde todas as partes separados, cada un no seu rollo e xa o seu móvil cada vez máis individualizados e todos estes rollos asociacionistas tan perigosos se foron desaparecendo. A mí me parece que esta señal que se vuelve A mí lo más interesante, a ver, se podía haber enfocado de que, porque es un bodrio, de que desde el punto de vista estético, luchar porque era antiestético, no sé cuánto, no sé qué, pero lo interesante es que fue como la punta de lanza para sacar una problemática que existía y que no se daba a conocer. Es decir, ¿tú cómo vas a pensar que unas personas que tienen derecho a una serie de problemas de unos derechos de todo tipo, sociales y demás, cómo puedes pensar que las maltratan las funcionarias o funcionarios que están, que su obligación, es que su trabajo es eso, pues hace su trabajo bien? Es decir, es que si maltratan a la gente que va allí, es que ya no están trabajando correctamente, porque forma parte de su función. Y esto, para mí lo interesante es que sacasteis a reducir la problemática que existe. Por ejemplo, en el niño nos dimos cuenta que inmigrante pasaba lo mismo, ¿no? Y gracias a vosotros. Es que justo la semana esa, una de las semanas, estábamos ahí con uno del barco, los servicios sociales, las asistentas, se empezaron a poner en las sillas los chalecos que ponía servicios sociales trabajados. Y empezaron a salir a la calle, cosa que nunca se nos habría pasado por la cabeza que hicieran. Es decir, ver a las propias trabajadoras sociales que ya estaban, no hasta aquí, ya estaban más que superadas, de que tuvieron de decir, pues vamos a la calle y de salir, cerrar la puerta de los PDS y ponerse todo fuera delante de la calle y decir, esto es verdad, esto está pasando. Ellos no tienen medios para atender a tanta gente. Pero ellos no forman parte del maltrato. O que pasa é que o mundo do traballo social, os servicios sociais, hai moitas persoas diferentes. Hai unha política que determina, ou intenta que sexa quen te paga, determina como queren que se pagan as cousas. Hai unha serie de recursos, dereitos, especios. E logo hai toda unha cultura, que é unha cultura política de como debe se abordar ante o empobrecimiento, a exclusión, a relación. O interesante dos nosos grupos é que facemos visible toda esta parte de unha visión das relacións humanas e da política desde categorías diferenciadas de poder, donde a xente humilde e precarizada non ten dereito a vida, en términos universais. Isto é interesante de todo este tipo de loitas. Ao mellor o barco pone, pero claro, o barco implica, na medida que ela responde, un cuestionamento que te proteges. O sea, hai cartos para isto, non cartos para isto outro. Ose, eso ten un valor enorme, o sea, de axudar a comprensión da xente das contradicións nas que vivimos. E contradición tamén entre elas, porque as traballadoras son empregadas, teñen, bueno, se ninguén lles di nada, pues creen que é así as cousas, non? Cando veñen elas e cuestionan a súa maneira de facer, entón, claro, moitas delas arrepiense, que digo, hostias, eu por que fago isto? Entón, eu creo que iso é o máis interesante, non? Neste século, poucas persoas con moita inteligencia, mantendo a enerxía no tempo, consíguense demasiadas cousas. Por exemplo, Colla, o debate en Galiza da Risga, parte de Colla. O Colexio Profesional da Galiza de Traballo Social e de Educación Social ven a Colla en base a que 15, 20 persoas están na rúa. Isto tamén son grandes aprendizaxes agora, porque vemos que na constancia dese facer leva implícito unha visualización nas sociedades estas da imaxe que de repente se dan comprensións e rompe escaparates. Eso cos anos, pues, lo que se en Asturias, a xente arapique que levan 15 anos, pues modifican marcos legais. Son 8 persoas. O en Andalucía, xente de Zabra, ou en Euskal Herria, os de Riochoa, no País Valenciano, os do Parque. Es decir, que cada vez hai, vemos, ¿no?, moitas, que estes pequeniños grupos, como pasa na Galiza, con Colla, con este puntiño aí, o sea, é todo un referente, unha dinámica que abre brechas. Isto é vital.
Porque as sociedades actuales teñen unha enorme debilidade na legitimación. Temos unha dinámica de impulso a respostas, hábitos, inducidos, pero pouco reflexivos. Cando con este tipo de loitas consigues, ás veces, que algún sector de xente pare e se reflexione, e cando podes haber brechas. Por eso pasou o 15M, porque hai algo no intre, non esperado, que provoca unha brecha que diz, por aquí non. A mellor non sostens eso, pero eso pasa. Eso tamén é interesante abordar. O sea, por lo menos na nosa práctica, nos últimos 35 anos, é das cousas que máis hemos aprendido. Pouquinha xente, con constancia, con moita habilidade, sempre pensando en máis, non facendo soide, modifican realidades. O sea, non transforman en si o resultado, estructuralmente así, pero modifican. Eso creo que é unha aprendizaxe moi potente. Bueno, hoxe en día, se estades no blog de Teras, de Colla, atoparedes 200 persoas, escritoras, pensadoras, profesionais de todo o mundo que han visto, sobrevivado a loita de Colla. En América Latina, Cinechi, 23 escritores, bueno, están difundindo este vídeo, esta historia. O sea, por qué? Porque nós tamén hemos aprendido moito. Tamén usamos as redes, tamén temos mecanismos de apoio mutuo, ou no Estado español, no peche do fin de semana, vai ver xente de distintos sitios, bueno, como un acto de solidaridade. Esta loita é a nosa tamén. Todo ese efecto multiplicador é moi interesante, porque axuda a comprender, primeiro, racha a soledade, de las ollas aí en Colla, morirías, como calquera de nós. O estar dentro de unha dinámica de rede, de apoio mutuo, de cuidados, desde unha perspectiva máis amplia, pois te axuda a sosterte no tempo. E, bueno, isto é a vida. A vida son cúmulos de circunstancias que ti vas colocando e, bueno, hai un intre que non sabes canto toca que produce pues, unha ruptura, ¿no? Eso creo que é interesante de toda esta loita. Bueno, que nos vemos como importante. Entre outras cousas, na Galiza colocas o tema da renda básica das iguais partindo da loita de Colla. Do estudo que fixemos hai 6 anos, perdón, pero basicamente porque está a xente de Colla na rúa. Eso provoca que o mundo de traballo social, educación social, sectores dos partidos de esquerda sindicais, están agora discutindo na Galiza, oye, que facemos ante esta realidade que non podemos obviar? Que non son tanta xente, son poquinhas. Eu creo que esa é a gran potencia destas loitas. Elas teñen un coste, un precio nese barco que non prevían cando iban xa e tiñan diseñado poñer nesa autonomía. O prezo que están pagando políticamente, claro, por eso criminalizan. É inesperado para eles. Creo que tamén é ejemplarizador. Camiño, bueno, pues, de relacións humanas, de solidaridades, que hai unha perspectiva de relación humana diferente. Quería preguntar un pouco sobre as consecuencias que se falaban, bueno, outro tipo de consecuencias que se falan noutros sitios, que tal, no propio barrio, en Vigo, vos notaxedes que recibíades apoio, o sea, me refiro, vistedes que a xente cambiaba o chip ou caía da burra en algo, visibilizaba eso, o sea, notaxedes así un acollemento de xente que non estivese previamente implicada mellor nese tipo de loitas ou... Sí, porque a ver, xente de Colla, non de Colla, pero xente de outros barrios que si acabou, pasaban por ali na Rondona, sempre se achegaron, sempre que venía a Rondona, cando había unha asamblea estaban, e xente do barrio tamén, xente que nunca habían pasado, porque en día hai xente desa que pasaba un día por aquí, se enterou do que pasaba, todo o que era, e hoxe en día siguen aí como nós, están aí, van a manifestacións, apoian en todo o que sea. Hai xente de Colla que non, esa xente que de alguma maneira pensa que con dar o kilo de azúcar
palmeros, é así, é a realidade, non? Esta xente que pensa que é máis bonito ter florituras que o veciño pase mal, regala un kilo de azúcar no cesto aquilo, a botella de aceite, a latinha que conserva, o paquete de sopa, con garbanzos, xa cumplo, non? Esa xente é moi raro con esas dinámicas, pero sin embargo, sí, nos demos conta de que xente que non tiña nada que ver, si nos apoyaba. Decía antes, xente que non só do barrio mismo de fuera, xente que viña, nos traían bolsas con comida, ramentadas para os nenos, que sabían que por as tardes estaban os nenos, traíanse para merendar os nenos, xente que non tiña nada que ver. Sí, que todo. O que pasa que con a excepción de Diego, sobre todo, eso foi unha das cosas que fixeron. O de Diego, despois dun mes de que o localizaran, a parte deste banquito varias veces, a Diego identificaron un mes despois, por fin, cando Diego é unha das caras máis visibles, que sempre está aí máis de 5.000 fotos de Diego, que sale sempre. O de la detención de Diego, en parte, foi para calar a moita xente. A xente esa que veía que o grupo de xente que iba se facendo máis grande, a intención foi esa, é dicir, vamos a meter primero esta xente, porque nos amenazaron con multas, nos identificaron 50.000 veces estando na rotonda, identificaban a mañá, a tarde, a noite, de madrugada. Sabes, sempre, claro, se non era un día, era un outro. Era raro que por pasar e a xente que pitaba na rotonda facía pipi, porque non podían, iban para casa e tal, como xa controlaban a coisa, claro, e a xente do barrio, recibían multas, de pararnos por aí a megafonía, de pararnos, con permisos e demais, de pararnos e facer baixar o coche, temos unha hora partida, salir, ahora non vou desde aquí, por estar aquí a policía mentirosa, coincides co alcalde malo, e todo para asustar a xente do barrio, claro, pois xente que a policía chegaba e dicía, porque sabes que hai unha plaza por cobrar 200 euros de tomas intenciones, non. Se te están amenazando, porque eu veio a decir, mira que ahora para un plaza tal, se non sabes, te va a dar 400 euros, e a xente, claro, que dices, hostia. Es que nada foi eso, e o que digo foi para decir, este vamos a asustarnos de todo. Temos unha, non sei se estaba os clubes, ese día que subimos, foi o día que se lea fotos a grande, cando foi a roda de prensa, que a xente de repente, con esto de Diego, mira que sempre subíamos, a veces éramos 45, a veces éramos 70, que sempre subíamos, sabes, por a carretera, nos hacíamos unha rotonda. Ese día a xente de repente chegamos ao paso de peatones e sempre cruzaban. E a xente se paraba ao paso de peatones, mirando a ver se había policía, así. Eso sí que se notou nese momento, a xente tiña medo, sabes? Veían onde veías e veías un de los encuentros con dos de policía, porque me daba conta de que, claro, aí o que se move, por outras tiñas se aparecían 3 máis, policía de paisano medio rosa, como eso, que se quixeron asustarnos un pouco. Seguimos hasta as casas, acompañamos ao colegio do Alumeno, foi unha temporada moi linda. E depois iban a por a xente máis que sabía que era máis. A mí me chamas de todo, e dicía, sí, chego a contestar, pero sabía que había xente que era máis botada variante, non? Entón, iban a por esa xente, de meter por a calle andando, meterle un coche diante, facerlos parar, que cosa non levan machacado máis. Que pasa que, claro, igual que eles se malentaraban, nós tamén. Outra cosa que me parece moi interesante é que los estáis exportando, entre comillas, es decir, al Valmiño, a los sitios y tal. Y sería interesante, no por poner de centro ni gran, está por ver que se cumpla, pero llevarlo a los concellos, llevarlo a los plenos. Es decir, en Irán, en el penúltimo pleno, se aprobó por unanimidad, y hay cantidad de propuestas de tipo social, comunidad, por unanimidad, y se dio de plazo 3 meses para que cumplan. Una de las cosas es hacer una guía de esas, porque claro, si nos prestamos dispuestos a prestarlos, pero se trata de que se mojen aquí, y desde luego si no lo hace el Consejo, se hará igual, se repartirá. Entonces, hay que implicar a los instituciones, claro, porque ellos tienen mayoría absoluta, pero nosotros no. Por ejemplo, Miguel no tiene mayoría absoluta, ni en Gondomar ni en Bayona. Sería también interesante que Gondomar y Bayona también llevaran a plenos
hasta o martes, imos estar ali na parroquia, con actividades, con xente de todo está, charlas, bueno, compartir, convivir, o mesmo martes por la mañana tamén, o xuzgado, sale ese día, 9:30, Sí, a 9:30 salimos da compañía. suizo, a las 10:30. ¿Qué va a ser exactamente? ¿De qué hora vais a tener? ¿Cuándo empieza? O El domingo, domingo a 1 da tarde. Eso sí. sí, hasta o martes por la mañana, son de e saímos de aí en fila para... Día e noite. Sí. O tamén podes entrar na página, ¿no? No blog de Asamblea de COVID, registraros como solidaridade, firmar, haberá miles de firmas ahora, pero bueno, que está, non sei, de unha maneira máis. ¿Cuáles son os cargos contra Diego, exactamente? A ver, o fiscal non se pon de parte da acusación, o fiscal en este caso Non valora, non valora, non dúas veces. O fiscal é a segunda vez que foi fiscal, o fiscal non pode ir. Entonces é a acusación particular do colectivo, a título personal. Entonces pide por lesións, porque agresiones. por agresións é que como tuvo unha pequena fisura nunha muñeca, dai os 30.000. O me iba correndo caíuse, pero as semanas pensaron, oye, se en vez de caerte, alguén tirote ao chan. Se máis en vez de calquera de Diego, Sí, porque Así primero tuvieron un rapaz de do barrio menor que non tiña, nin había pasado por a rotonda nunca, nin tiña nada que ver, e apareceu na casa a deter. Primero tuvieron a ese rapaz, e despois o non Diego, que sabía se dar a atención de Jesús. Os pais llevaron un disco porque o rapaz non estaba en ese momento para nada. Cuando fueron con él pasó, non estaba. Si nos estábamos ali na manifestación, ali na rotonda, as vallas estas de ferro que teñen, en un momento dado, había policías que estaban na avenida, do lado do xardín, debaixo dos árboles, foron a saltar por encima, que supoñen que son atléticos, como gimnasio, e un que caímos. Despois, claro, como era o medio de levanta, que solo sabe desatar a policía os regalos, e por príncipe, porque a policía, o alcalde os usa para eso. Os regaliños que puña el príncipe, as caixas estas madeiras, con papel de regalo que tienen, como rapaces de noite, de andar de morra por aí, as levaban e as levantaban, era o que se dedicaba. Entonces, claro, a coña era, claro, estaban acostumbrados a estar pendientes de dar regalos para los correr de aquí allá onde están as sillas que caían solos. Porque despois, claro, é que ser indignante, eles estar metidos no medio do barullo, que viña a Policía Nacional e decía, a Policía Nacional decíanos que eles non querían ni que alteráramos o orden, nin que estuviéramos facendo nada malo, nin alterábamos o tráfico, porque era un mínimo, porque aparte procurábamos eso. Nos metíamos ali na nosa trinchera e ali nos quedábamos horas. No momento en que salías que entrabas para ir para adentro, procurabas salir un mínimo por eso, porque sabías que atravesabas a... Hay que ser conscientes, somos todos mayores, es decir, muchas veces que estábamos con nuestras crianzas. No nos vamos a arriesgar a hacer algo que... Entonces, claro, a policía local era indignante de decir, coño, que nos está terrible, no, vos tomaste a título personal. A mí si me estou vendo de que estar zarandeando a persona que é maior, que é unha persona maior, non estamos falando de xente nova, ou que vaya con un crío no colo e decir, parados, que hai críos que ven por medio. Unha das veces que nos vamos a meter na rotonda, a faixa, normal, unha destas voltas que dábamos a tarde, iban as críos no medio. Somos pacíficos, que non lle tirábamos pedras. En unha destas, a policía empezou a pinchar e quixo nos dar a un par de nós, xa houve algo que dixo, para, estábamos críos no medio, que vamos botar os críos para atrás e decir, pero estades todos, porque era, levaron a un momento que eles levaron a título personal. De arriba le dixeron, tienes que facer os calareros como estábamos para a cama. ¿Y pedíades autorización? ¿Sí? ¿Y vos la A dabas? ver, no, pedimos autorización para manifestación, pero después para meternos en la rotonda, Digo que podían haber utilizado cualquier cargo de ocupación de espacio público, ley mordaz, todo esto, Claro, pero- los cargos, ¿no? Pero curiosamente, y a Diego, sí, pero que tenía la Policía Nacional y nos decía que tampoco estábamos haciendo nada, ¿sabes? Claro, entonces eso era indignante, porque
eu supoño que hai unha serie de barrios que están nunha situación semellante, non? Tedes contacto con outros barrios ou asociacións de veciñais en Vigo que estén na movida ou que se contaxaran un pouco, que se Hai empezaran moita a xente metida dentro do sentido, moitas asociacións que están e que nos apoian e que nos viñen a escutar, e demais. Pero en ese caso, Colla tira máis por pelear por a pobreza, pero por eso, por os vecinos, porque Colla é un barrio que está moi empobrecido. Aunque non aparenta, Colla é un barrio moi empobrecido. De que moita xente, hai que pensar que moita xente traballaba nos astilleros. Esos cerraron, Citroën, a mitad da xente xa non está traballando. Entón, esas xentes están todas na casa. Hai casas que hai 2 e 3 generacións metidas dentro. A xente te estou deixando os alquileres, perdeches a casa por as hipotecas, está dentro da casa dos pais e dos avós. E ese acaba que non la ten dentro. Que non é ben triste. E si que hai apoio do outro lado. O que pasa que eso, son os puntos todos, son xentes, son barrios, son puntos pequeninos e cada un vai facendo a porta con todo o que pode. La coordinadora, que mellor, aparte deste caso, pois, esas así máis, porque